Rita, que era unha mestre durante moitos anos, exerceu en Carballal, hereda o seu alias o mozo, Xavi, que os anos despois foi reducindo a Xavi. Quedamos na tenda da rúa, e ali empeza os seus primeiros pinitos na prensa, e pasa a traballar uns cuantos anos na delegación da Voz de Galicia en Valdeorras. Deixa a prensa e ponse ao cargo da empresa do seu pai, Musicales Antolín. Seguro que non hai ninguén hoxe e aquí que non haya bailado cunha das orquestas que traía Antolín. As festas de toda a comarca eran e son contratadas por Musicales Antolín. Valga a cuña. Xa remato. Colaborador dos eventos que se organizan en Betín, facendo as presentacións dos pregoeiros da feira de 1812 ou presentando a Sonora Petinesa, sempre dispostos. Hoxe teño a honra de darlle a palabra a Juanjo, o mellor dito, Xavi.